vai por diante o meu recoñecemento a Agustín e a coordenadora por organizar este acto. Eu creo que xa estamos en condición de decir que o acto é todo un éxito. Outra cousa é o que digamos aquí neste púlpito, pero a asistencia así o demostra. Mira, non fai falta tampouco que me diga a organización que imos mal de tempo, a culpa é certa. Entón, vou ser absolutamente breve. Na miña intervención. Agustín e demais compañeiros e compañeras, debo confesar certo estado de desacougo desde que recibí a chamada para pronunciar aquí estas palabras. Desacougo por dúas razóns fundamentais. A primeira, estritamente persoal, porque 20 anos significan moito tempo. E o feito de ser un dos primeiros en falar nun acto que vai respetar a estricta orde cronolóxica non pode máis que significar que, a nivel persoal, non ten nada digno de ser celebrado, digno de ser conmemorado hoxe. A segunda, porque se un bota a vista atrás tratando de analizar que sucedeu ao longo destas 2 décadas, non pode deixar de constatar que, a carón de logros evidentes, é fácil descubrir que algúns dos pasos que conseguimos ir dando foron limitados demais. Creo, sinceramente, que a historia vivida polos ENL, eu vou chamar así, ao longo deste tempo, ben podría chamarse a historia das bifurcacións. As miñas vivencias neste sentido redúcense fundamentalmente a 2 centros educativos. Un deles, durante o primeiro ano de funcionamento dos equipos, é un dos institutos atípicos de Santiago, o IES San Clemente. Un centro especial digo pola tipoloxía do alumnado que aí la acode e tamén polo tipo de ensinazas que neles imparte. Pois ben, no curso escolar 91-92 constituímos un ENL que funcionou, creo, desde a perspectiva de hoxe, dignamente a pesar de todas as incertezas coas que comezábamos a dar os primeiros pasos. Recordo con especial agarimo respecto co que eran recibidas as actividades necesariamente puntuais naquele contexto, propostas polo ENL, e mesmo teño na mente como unha das nosas propostas potentes unha conferencia do daquela número 2 da Mesa pola Normalización Lingüística Elías Torres. Foi quen de reunir nunha sala a case todo o persoal do centro, alumnado, profesorado, persoal non docente. Digo que a historia dos ENLs é tal vez a historia da bifurcación porque nos 18 anos de funcionamento do equipo do centro no que agora estou destinado, a dinámica de traballo foi radicalmente diferente. Nun centro ainda rural, con apenas 32 profesores e profesoras, cando comenzamos, con non máis de 250 alumnos e alumnas, foi relativamente doado implicar no proxecto de traballo do ENL a maior parte das persoas que acudían ao IES de Enride cada mañá. De tal maneira que durante anos fomos quen de desenvolver actividades que chegaron a todos os ámbitos da vida do centro e da contorna. Unha mágoa que as reformas, todas as reformas educativas, se rexan por criterios as máis das veces alleos á realidade dos medios concretos. A dinámica de traballo está obligada a ser radicalmente diferente cando o centro se transforma de tal modo que conta con un cadro de 80 profesores e profesoras e a ele asisten, pois, ao mellor uns 700 alumnos e alumnas. E niso andamos. Sirvan estas 2 experiencias, se isto é posible, para exemplificar as diferentes maneiras que tiveron ao longo destas 2 décadas os ENL de ir abrindo cada un deles o seu propio particular camiño. Podemos, así e todo, referir outros. O primeiro, unha boa parte dos centros educativos constituíron o seu ENL, pero houve outros que decidiron non facelo. É coñecido que para algunhas persoas o ENL viña a significar daquela un ataque á práctica lingüística que se adoitaba desenvolver nos centros, pero tal vez sexa menos coñecido, seguramente, que houve centros que rexeitaron a figura do ENL porque consideraban que a normalización debería conquistarse, utilizando terminoloxía actual, de maneira transversal, sin necesidade de crear un ente específico para tal efecto. ENL folclorizantes, ENL puristas, ENL burocráticos, ENL anárquicos, ENL centrados en actividades puntuais, ENL teas da araña. Poderíamos seguir tratando de ocultar os dobles camiños que seguimos ao longo destes 20 anos, cada un deles cos seus éxitos e cada un deles coas súas derrotas. Porén, é necesario tamén manifestar que sendo sen dúbida enriquecedor que cada quen procurase o seu camiño,
Tal discrecionalidade veu dada principalmente, como decía César, pola ausencia de directrices emanadas de chanzos superiores da administración. E isto, a pesar de constituir a existencia dun NL a nivel nacional unha das propostas orixinais. Os intentos de constituir coordinadoras comarcais en diferentes puntos do país ou mesmo simplemente a concreción de iniciativas puntuais entre varios centros próximos conseguiron coutar, en certa medida, esta iba de partida. Dicían ao comezo que son 2 décadas de logros, sen dúbida, pero tamén o son de fracasos ou de limitacións. E sen que sexa preciso, ni sequera san, que procedamos neste acto a unha laceración colectiva. Tomo a licenza de enumerar, brevemente, repito, algúns elementos a ter en conta desde baixo o meu punto de vista de cara ao futuro, precisamente porque desde a reflexión crítica é desde onde ten sentido deseñar novos caminos, novas bifurcacións. Tivemos un éxito limitado nun intento de crear unha organización allá a presión política exclusivamente presidida polo obxectivo supremo da normalización que fose quen de nos unir. E a prova evidente desta constatación é que incluso foi preciso cambiar o nome cando as cousas viñeron do revés. Seguramente nos equivocamos ao pensarmos que Galicia era unha lingua, e máis nada. O concepto de normalización debe considerar hoxe a este país de noso como un todo global, que compre tamén normalizar, porque o idioma só pode recuperar ámbitos de uso desde aí, desde un país normalizado. Amosamos unha visión limitada do noso mundo o deseñar discursos sobre o idioma excesivamente presididos pola realidade urbana, discursos que as máis das veces resultan alleos ás persoas galegofalantes de orixe, que non teñen ningún idioma que salvar, porque o teñen salvado desde a noite dos tempos. Esquecemos seguramente tamén que o galego é igualmente patrimonio das persoas que, poño por caso, marchan para a praia o 17 de maio, algo sobre o que atinadamente chamou a atención Carlos Negro nestes días. Por iso, porque estábamos no noso dereito de nos equivocar, ainda que só fos os poucos, debemos saudar a aparición de novos azos, alleos a leas extemporáneas e sen sentido, como representados pola coordinadora que foi quen de xuntarnos aquí. Longa vida.